nunha reunión de vecinos. Non é relevante que as gradas de Navantia estean baleiras ou que as compañías auxiliares traballen en réxime de semiescravitude, 11 horas diarias por un salario indigno e que ninguén lles poña coto. Non é acaso Navantia un estaleiro público? Quen ten que poñer orde? Un goberno ausente, traballadores empobrecidos e un exército de persoas na cola de solicitudes do Risga, esperando por unha oportunidade e polo mero dereito a subsistir. Esa é a política do PP. En cambio, as nosas políticas concretas, as políticas que avanzan no social, as políticas que nunca se deron nesta cidade, levar proxectos adiantes con Narón, as políticas de emprego, de... Mirade, é raro que Ferrol saia en Telecinco este mesmo día, no día de hoxe, temos outra vez esa noticia do pitillo e é escandaloso que dimitan, que lles corten, pero nunca vamos ver televisado as 4.700 persoas que non reciben ningún prestación nesta cidade, que non se construen barcos, que pecharon 400 comercios, que perdimos nas últimas habitantes en que encabezamos os rankings da miseria, da pobreza, do envellecemento.
futuro diferente, porque un futuro diferente é posible. E vos dixéchedes, acumulade forza, mestizos de movimento da esquerda partidaria, da esquerda social, sede xenerosos, abandonade as posicións de máximos, practicade a mandade, xerade un movimento transformador que poida cambiar o estado das cousas. E a maiores, vos dixeches, non importa a ferramenta. O único que importa é que sexa útil para mudar este estado das cousas. Xa está ben que se entenden como un beneficio en sí mesmo. Xa está ben de políticas partidarias que se entenden en beneficio sempre, dos achegados, dos próximos. Dixéchedesnos, non, por favor. Ten que cambiar o estado das cousas, necesitamos ferramentas útiles. E ferramenta útil foi ADE no seu momento. E dimos un paso máis e seguimos acumulando forzas. E ferramenta útil foron as candidaturas de... E temos un exemplo na Coruña, ca Marea Atlántica, e temos un exemplo en Compostela, cando nas enquisas, en ninguna das enquisas nos daban a posibilidade. Por eso saben que esa é a aposta, por eso saben que aí hai de cambio. E iso o facemos nun contexto no que vamos a valorar o enemigo. Enfrentámonos a un enemigo terrible.
que un autónomo que perciba grandes cantidades ou grandes beneficios pague exactamente o mesmo que un autónomo, fillas. E mirad, estamos con ilusión, con propostas políticas. Os desempregados e desempregadas deste país rescataron. Imos rescatar a banca e dicimos que queremos un imposto que chamamos solidario para agravar a esa nesta comarca, que queremos rescatar ecolóxicamente
justas, no millonarias. Pago inmediato y total a los jubilados y pensionados. Casa, luz, agua potable para todos y para todas. Asistencia médica. SOS y SOAS, porque aspiramos, como sabedes, non simple. Pero non podemos facer SOS nin SOAS. De todo o voso impulse. Necesitamos a vosa forma, da vosa enerxía. Pero necesitamos, agora mesmo necesitaremos, sobre todo, que estedes detrás de nós, pero tamén para o fisco